tardes a todos, señor alcalde, autoridades, amigos. Estamos moi agradecidos pola vosa asistencia e porque este ciclo de conferencias do Anuario Brigantino pois sexa un éxito, porque nos facemos precisamente para transmitir eses traballos de investigación que poden a moita xente resultarles pesados e os teñen que ler, pois transmitírllelos de outra maneira. Como ben sabedes, José María Veiga Ferreira é o meu compañeiro de traballo e sobre todo amigo. É licenciado en Xeografía e Historia pola Universidade de Santiago de Compostela nas especialidades de Contemporánea, Arquivística e Biblioteconomía. Traballa no Arquivo Municipal de Betanzos desde 1987 e é subdirector do Anuario Brigantino. En canto a libros, publicamos xuntos con edición do Concello o titulado Betanzos fotográfico, imaxes dos séculos XIX e XX. Con Xulio Cuns publicou tamén no Concello o libro máis buscado desde que apareceu e desapareceu nun par de meses, titulado Orquestras Populares das Mariñas. No Anuario Brigantino publicou uns 16 traballos de investigación e algún tamén na revista Cátedra. Citaremos como exemplo a poboación de Betanzos no século XIX, o cólera en Betanzos 1854-1855, aproximación a la historia de la farmacia del Dr. Couceiro Serrano en colaboración con Carlos Fernández, a Torre do Reloxio, la gripe de 1918-19 tamén en colaboración con Carlos Fernández, as Torres da Caramona, interrogación ou de Carmona, os Serenos, historia e historias da Garda Municipal de Betanzos, en colaboración con Xulio Cuns, Betanzos e su provincia en la época del emperador Carlos V, que fixemos os dous, e tamén fixemos xuntos un par de traballos sobre Francisco Javier Martínez Santiso. Foi autor da sección O Noso Patrimonio da revista A Xanela desde xuño de 1994, na que publicou uns 43 traballos relativos a parroquias e a monumentos da nosa comarca. Ten numerosas colaboracións noutros periódicos, unha dúcia de traballos en programas de festas da cidade e comarca, e uns 15, concretamente no programa da Feira Franca Medieval, da que foi pregoeiro, no 2006. Aquí é onde se destapou a súa vea literaria ao crear o seu celebrado Padre Trolas, que cada ano esperamos con ledicia para ver que trangalladas fixo esta vez. Teño que recoñecer que ao ter diante o seu currículum eu mesmo me sorprendindo moito e ben que leva traballado José María. É evidente que a Universidade de Santiago está presente nel, como non podía ser de outra maneira, en moito do que fai. Pero a beira dos traballos de investigación histórica foi derivando cara ao mundo da etnografía e da antropoloxía, porque José María non solamente é un home do pobo de verdade, senón que reivindica selo, e por iso se nota moito a súa paixón cando os temas teñen que ver coa xente que coñecemos, coas súas tradicións, coa maneira de ser, cos oficios. Hoxe traemos un tema titulado Romerías na comarca das Mariñas. Di romerías porque a xente di romería. O da romaría é outra historia de normalización, pero a xente que non saibamos di así. E tedes que saber que detrás do que nos diga está toda a súa autoridade intelectual e moral, posto que leva anos percorrendo festa tras festa, armado coa súa cámara fotográfica, por certo comprobaredes que é un magnífico fotógrafo, e coa súa libreta de notas para entender un fenómeno básico da nosa cultura milenaria como son as romerías. Un traballo, por certo, que fai a título persoal sen axuda de ningún tipo. Ten a palabra. Gracias. Bueno, a todos boas noites. Moitas gracias, Alfredo, pola presentación. Eu traio
o tema das romerías, porque é un tema novo para min, porque é a primeira vez que o expoño a xente. Levo algún tempo facendo fotos, sí, eso é verdad, pero é a primeira vez que se vai ver algo do material que teño. E despois aproveito e de paso, se tedes algunha foto de romerías ou eso, pois pasades por ali polo arquivo e digitalizo e non volado, e non... Bueno, ahora mismo o que vou a facer, porque eu pensei en un principio darvos a lista unha por unhas festas, pero compadecime de vos e dixen, voulles facer algo máis liviano, non? E entonces pois iremos vendo os ritos que se fan nas romerías e algunhas características e peculiaridades de cada unha, acompañados das fotografías. Tamén hai algunha antigua que collín pola súa o seu peso específico que ten. Despois, nas romerías confluen unha serie de factores religiosos e culturais porque non todo é religioso, é cultural e ademais é o cerne da nosa xente. É dicir, eu vexo como unha... A mí sempre me interesaron esas cousas, non? Da etnografía desto, non? Bueno, e vamos a empezar. A ver, a mí unha definición de romería que me gustou, o que me gusta, é a que deu Alonso Romero, tamén colaborador do anuario. El decía que unha romería consiste nunha peregrinaxe a un santuario para cumprir unha promesa, realizar unha petición ao santo ou simplemente participar nunha tradición religiosa moi arraigada. Pero unha romería é tamén unha festa que se celebra con comidas e bailes. Para centrar o tema hai que poñer... Eu diferencio entre romería, eu e moita xente, entre romería e festa patronal, non é o mismo, A festa patronal é a que fan a xente dun lugar, única exclusivamente e ademais cos seus invitados. A romería é un concepto totalmente distinto. Generalmente a romería vai toda a xente e xente dos arredores, e ademais suelen ser en sitios extremos, non é nunha población. Hai algunhas que é nunha población, pero moitas delas non. O primeiro da romería é a peregrinación, que é algo moi antigo, facíase xa na prehistoria. Así o traballo de Alfredo Erias e Andrés Pena sobre o ancestral camiño de peregrinación ao fin do mundo, que se publicou no anuario. No mundo grego facíanse peregrinacións a numerosos lugares sagrados. Despois, co cristianismo, desde os primeiros momentos foi costume peregrinar á tumba de San Pedro en Roma, e de aí pois ven o nome. A finais do século IV a cantidade de peregrinos a Terra Santa era xa numerosa, e agora por extensión a romería acabou sendo aplicada a unha festividade dun lugar sacro ao que acuden romeiros. Os romeiros fan o camiño e buscan a proximidade física co sagrado, que parece ser a regra de eficacia sobrenatural. Nos últimos anos as romerías sofreron importantes cambios. O camiño xa non ten o carácter antigo de viaxe en grupo, é algo individual, faise normalmente en coche. Nalgúnas romerías era costume levar a pedra do santo, como acontecía na romería de San Paio de Vilacova, onde se formou un amilladoiro. Eu creo que na comarca habría algún máis, pero eu dos que coñezo era o que había. Así en toda a comarca era o que quedaba. E estaba nos montes da Camposa do Vento, que era onde os romeiros divisaban ou vían o santuario no monte, non? E conservouse hasta que hai aproximadamente 4 ou 5 anos quedou desfeito ao realizar unhas pistas forestais. Bueno, tampouco, é dicir, claro, non sabía nin o que era, non? Ao chegar, o normal é beber e purificarse na fonte da romería ou do santo. Case que na totalidade das romerías había unha fonte, pero en algunhas a fonte ten un poder especial, con augas milagrosas, como esta de Aranga, que decía a copla, que está aí: verdadeira cruz de Aranga que has de dar aos teus romeiros, auguiña da túa fonte, sombra dos teus castiñeiros. Esta, por exemplo, é Sarandós,
que tamén está ao pé da iglesia. Esteban Doxa. Unha vez no santuario existen unha serie de ritos, tanto colectivos como individuais. Ritos colectivos son as misas, que alcanzan o seu punto álxido coa procesión, onde os romeiros pagan, nas grandes pagan, nas outras, bueno, nas outras non, pero nas grandes pagan por levar as andas, porque así están máis próximos á imaxe. E tamén pasan por debaixo e tocan a imaxe. Outra cousa que fan, como rito individual, é de poñer o santo, que se realizase na maior parte das romerías. Nas de abrirse, en caso de poñerse, normalmente con un retrato da imaxe. O santo pono normalmente pois o sacristán ou calquera que vai á romería para poñer o santo. Algún cura houve que o puxo, pero vamos, un solo, que o sepa. Tamén se dá o rito da circunvalación. Trouxen esta de Breamo porque é donde mellor se ve, porque van, ademais en Breamo queda un pouquiño, se queredes, fora, pero a xente é da nosa comarca que vai, e toda esta xente que vedes lle está dando voltas á igrexa. Teñen que dar 9 voltas. O mismo pasa aquí na romería de Belén. Bueno, que Belén últimamente pois é unha romería moi pequena, pero sí, había costumbre de dar as 9 voltas. E despois en Lagares dábano cos animales. Pasa que agora os animales lévanos, pero para as voltas cortanse bastante, ou será porque ao estar ca cámara pois igual lles dá algo de corte. Bueno, búscase a proximidade cos santos e romeiros, pasan o pan á figura do santo. Como vedes aquí, este é a Santa Lucía en Oza, nas capillas. Esta última realízase en casi todas as romerías. Nalgúnas nas máis grandes, bueno, nalgúna grande como aquí a dos Remedios, por exemplo, non te deixan achegar a imaxe, entonces vai alguén da cofradía e pasa o trapo, o pano e despois devolve. Nalgúna, como non se pode tocar, pois pásase por detrás, como esta en Santa Cruz de Aranga. É dicir, está a Santa Cruz e pasan por detrás, dan a volta. Bueno, cando falamos de romerías falamos de santos, xa que de santos son a maioría das advocacións. Dun total de 41 que teño, bueno, que estudiei, hai 2 dedicadas a Cristo, que son a do Espírito Santo e a Santa Cruz, 11 dedicadas á Virxe, moitas delas en igrexas que son parroquiais, e 28 aos santos. Os santos, en canto a estas últimas 5, son de santas e 23 de santos, é dicir, paridade aquí nin joda. Bueno, se analizamos un pouco os santos celebrados nas romerías, atopamos cousas certamente curiosas. Unha delas é Fray Pedro en Santa María de Ois. Nestos das advocacións, aquí está Fiaño, que fixo un tratado sobre o Fray Pedro. Aquí celébrase a un frade que non está canonizado. E, bueno, en algún tempo chegou a estar prohibido. O que pasa é que prohibirse, bueno, unha porque non estaba canonizado e outra porque as ofrendas pois non eran para a iglesia e, bueno, había aí algunha disputa a final do siglo XIX. Temos aquí algo de San Fray Pedro. Incluso se colocaron bandos nas igrexas dos arredores advertindo aos feligreses que incurrían en pecado mortal todos aqueles que rendisen culto a Fray Pedro. Eu creo que, bueno, este foi un dos motivos porque a romería tuvo moito
moita xente sempre a mediados do século XX, pois había un montón de xente que iba ao Fray Pedro. Outra cousa que influye é que tamén que é a primeira romería despois da Semana Santa, é dicir, claro, na comarca é a primeira romería que se fai xunto ca de San Gregorio, pero bueno, xa nos queda un pouco a desmán que están borrifados. Ahora, si queredes, podedes ir con toda a confianza, xa que a Igrexa está encargada da celebración e celebrase o domingo de Pascua, e dis que os dous seguintes, pero os dous seguintes domingos mellor é ir o domingo de Pascua. Despois temos nas romerías cos santos, en algunhas hai certa confusión co santo homenaxeado, como estes San Xiaos de Lagares. O santo que se venera é un santo con escopeta. Non sei, se ve que sería o San Xoán Hospitaleiro, que dis que lle gustaba a caza, aínda que a iconografía non responde moito á época do santo. Desde aí deste hai dúas imaxes, dúas que son así coa escopeta, bueno, unha falta a escopeta pero é da mesma tal, e despois para arreglalo, cando pecharon a ermita esta de San Xiao de Arca, trouxeron a imaxe para ali. Entonces agora temos a de San Xiao de Arca, que tedes á dereita, e ademais a de Arca é que ocupa o sitio máis principal, o outro está ao lado. Entonces a xente cando chega, o problema este non lle preocupa, eles van ao San Xiao e entonces entregan ya as ofrendas ao que está no altar, que é o de Arca. E bueno, o que din ali é que mentras que fajo o que ten que facer, que eso non lles importa. Aquí hai outro. Este é o de Churío, que son advocacións sorprendentes, e calquera que pense un pouco sorprenderase aquí de que este é o San Telmo de Tui en Churío, porque é que a figura que está no interior da igrexa. O San Telmo era o patrón das mareantes, clásico de Galicia, hasta o século XVIII, que o canonizaron, e entonces perdeu, colleu máis importancia a Virxe do Carme, pero bueno, hasta o XVIII era o patrón das mareantes, e daquela un pensa, pero bueno, a que ven que o San Telmo este aquí un Churío, porque, hombre, despois de mirar por todos os lados, diste, coño, o río é o que é. E despois de darlle voltas, o San Telmo chamaronlle o Corpo Santo. Entonces, ali en Churío hai sartegos, e eu supoño que viría por aí. Claro, o Corpo Santo, pois o Corpo Santo fixeron unha interrelación e será así. Digo, que virá dai. No século XVIII non había tal problema. Eles no século XVIII, pois cando facían a romería, chamábanlle Pascuilla. É dicir, como era o lunes de Pascua, pois lle chamaban Pascuilla. Que agora faise o domingo seguinte ao de Pascua. Outro apartado conforman os santos proscritos ou relegados. Isto pasa en dúas que así a caída, pois, das nosas romerías. O luz de Pascua celebrase o día da Madalena, pero ali os romeiros prestan máis atención a un santo cheo de granos e pústulas que é o San Lázaro. Aquí vedelo mellor. Todos sabemos que o lugar da antigua leprosería era da orde de San Lázaro, pero San Lázaro parece ser que tivo a súa orixe nunha parábola evangélica. É dicir, o santo non era unha cousa física, que era, polo tanto, un personaxe literario. E daquela, pois, quítano do santoral e a parte do patronato da orde de San Lázaro e poñen a Madalena. Por iso se celebra a Madalena. Pero ali na Madalena San Lázaro sigue tendo os seus fiéis, e prácticamente todos os ritos que se fan, que un día ali pois fanse co San Lázaro. Antes poñían o santo, que poñían el, e cando sacaban procesión tamén.
Outro é o San Cosme e San Damián. Este é no cumio do monte de San Antón, a beira mesmo da estrada, esta ermita coñecida como a de San Cosme, que antigamente era propiedade do marqués de Figueroa, parece ser. Non sei o motivo nin cando se fixo o cambio da advocación, pero eu creo que aquí celebrabas o San Antón antiguamente. Eu do que levo consultado no archivo diocesano, no arquivo, pois sempre aparece como ermita de San Antón e San Cosme non aparece por ningún lado. Ben, a verdade que non acabei de mirar a documentación, pero eu supoño que era o San Antón, e debe de ser pois de mediados do 19 que se cambia a advocación. Ademais, este que vos trouxen aquí, o tímpano da porta, e aparece San Antón co porquiño ao pé, que son as cousas que representa as tentacións do santo. E non sei, eu San Cosme e San Damián pois non deben ser. Aparte que San Cosme de San Damián xa veremos que agora teñen outro problema, que non parece ser que tamén os quitan do santoral, non sei. Bueno, a religiosidade dos santos é unha religiosidade práctica e contractual. Isto é, orientada á solución de todo tipo de males ou problemas que amenacen a vida cotidiana, basándose na promesa. Para recibir algo é necesario dar. Isto se implica un vínculo, unha obrigación por parte de quen recibe de devolver na mesma medida. Bueno, a foto é unha cola para encargar as misas, na romería de Sarandós. Se o santo cumpre o favor, tense que pagar. E o pago pode facerse de varias maneiras. Unha delas, darlle unha ofrenda metálico, é dicir, pagar directamente, ou pagando as misas, como aquí, ou con produtos como maíz ou carne. Despois é subastada. Eu subastas só vin a daranga. A daranga, e ademais agora tiña, algúns produtos tiñan, pero non moitos, e antes salían á porta, pero agora xa fan a subasta no dentro, ali ao lado onde o reciben xa, antes salían para fora. A subasta é o domingo seguinte ao da romería, que casi moitas veces hai máis xente o domingo seguinte que o día da romería, pero... Despois, outra forma de pago era o sacrificio físico, como o camiño, ou como se facía antes de dar a volta á ermita, ou parte do camiño de rodillas, ou tamén indo debaixo do santo de rodillas, cando se facía a procesión. Eso está facendo esta rapaza aquí, debaixo da imaxe, vai na procesión, vai de rodillas debaixo dela, que esta é unha imaxe do ano 32. Eu agora non vin a nadie realizar este tipo de sacrificios, polo menos eu non o vin, non sei se o fan de noite ou eso, pero... Finalmente, tamén o pago se fai levándolles votos, que xeralmente son figuras de cera, ou tamén candeas e velóns. Iso non impide que o devote trate de mobilizar aos santos con medios máis místicos, en forma de oracións, asistencia a misas ou a novenas. Teño outra das velas que lle ofrecen ali este en Monfero. Bueno, cada santo ten tamén unha especialidade que casi sempre ten que ver coa súa historia ou lenda. Así temos santos sanadores de certas enfermedades. Aí, este é un milagro de San Cosme, bueno, quedelo aí, de Valladolid. San Cosme de San Damián, que dis que eran médicos, e dis que son abogosos para todos os males, aínda que na ermida de San Cosme teñen a especialidade en moas. Había que cortar coa navalla un cachiño de madeira da porta da ermita e poñela na boca cando doían as moas. Actualmente a porta é de chapa, polo que xa non se poden cortar liscas, como tampouco están ben vistos certos tipos de milagros como os de antes, non?
como de antes. Despois temos o San Amaro en Montouto, das enfermedades dos osos, San Paio de Vilacova. O San Paio de Vilacova tamén para os osos e para os peitos das mulleres, que me dixo ali unha señora moi maior. Noutros tempos os romeiros tiñan que axonllarse e deitarse no que chamaban o berce, o berce das promesas, despois de botarlle auga bendita no oco. O berce ten unha historia tráxica, xa que era en realidade unha ara romana que publicaron Vales e Alfredo Erias. O caso foi que a finais do século pasado, refírome ao pasado ao 20, non ao 19, que moitos pensan ainda no 19 como eu, foi adxudicado ao Marqués de Loureda por sentencia judicial. Hoxe está desaparecida. Santa Marta de Bavío para os oídos. Os romeiros dispoñen de bastonciños e un vaso de aceite na entrada da ermida para mollar os oídos. Antes usabas un hisope mollado. Non sei se melloraríamos algo, pero bueno, aí está. Despois está a Virxe da Saleta en Presedo, que é bojosa dos granos. O San Benito do Bocio, o Lobiño e dos Bultos. Pero ali xa ninguén trae os dous ovos que había que pasar polo santo e despois polo pescozo, e ao rematar este rito había que esconder os ovos, enterrándoos ou meténdoos nos valados dos arredores da capela. Este costume foi recollido por Brais da Bouza, que fixo un traballiño pequeno desta romería. San Marcos en Abegondo para os males da cabeza. Despois a Nosa Señora da Cela para moitos males, sobre todo os da cabeza. Diz que tiña especial man para os endemoniados. En Monfero dicíase quitar o espírito. Os afectados unha vez no mosteiro levábanos para o altar, despois levábanos a dar unha volta polo cruceiro e remataban outra vez no altar. Segundo recolleu Fernández de Rota, colaborador que foi do anuario, moitos deles chegaban ali berrando e convulsionándose e salían, pois, moi ben. Despois, San Ramón de Bra para os partos, como se di ali para ter unha hora pequena. Santa Eda de Espenuca para ter fillos e para o bo parto. En relación con isto, Taboada Chivite recolleu un costume que había de que os matrimonios infértiles, ademais de dar a acostumada esmola á santa, tiñan que tocar os sinos ou inscricións da campá, que estaba no picoto, para así poder ter descendencia. Actualmente faise imposible chegar ao alto da campana porque desapareceron os chanzos cos que se podía saber e agora non, vamos, é imposible chegar. Despois, bueno, aquí é unha foto de los amantes del campo. Fernández de la Cigoña recolleu dun veciño que no picoto estaba a cama de Santa Eulalia, na que se deitaban as mulleres que querían ter fillos. Gustaríame que isto fose certo, pero o meu amigo Juan Sobrino e eu dedicámonos bastante tempo ali e estuvemos con moita xente e nadie nos soupo dar distinción desta cousa da cama. Non sei. Despois Nosa Señora de Belén para a reuma, e outros teñen pois máis man con animais ou colleitas. Ese é o caso de San Xiao de Lagares, que diz que é bo oso para todos os males, pero sobre todo para as enfermedades dos animais, onde diz que non ten rival en toda a comarca. A romería levan moitos cabalos, pero xa non van as recuas de vacas que iban antes, porque antes baixaban todo polo monte abaixo e despois a vaca tiña que ver o santo, é dicir, non valía que chegara ali a ermita, sino que tiñan que abrir, poñer a vaca na porta e que vise o santo, para que fose efectivo o remedio. Despois o San Vitorio en Cambás para os animais e as colleitas, e o San Campio en Limiñón para combatir o caruncho. San Xoán da Medela para a colleita do trigo e tamén para a tronada. Aquí vai a procesión diante da pedra onde se di que está enterrado o nubeiro.
a xente coñece esta lenda de tradición oral, e algún asegura que no pico da Medela está soterrado no Nubeiro das Tronadas, e aí debaixo desa pedra. É unha lenda antiga recollida por Carré Alvarellos e posteriormente por Vales Villamarín, do señor Barrós de Pader. Dicía que había un párroco de Santalla que tiña, bueno, que era un home moi santo, que daba, cando era a festa, daba de comer aos pobres, entonces a xente dali axudaba a mallar. Entonces un ano empezaron a mallar e no medio da malla empezou a chover e a tronar, e ao ano seguinte volveron con bon tempo e pasoulle lo mismo, cando estaban no medio tal, volta a tronar e volta a chover, e así durante anos sucesivos pasoulle lo mismo, aquilo parecía cosa de mejería que decía. E un ano, víspera de San Xoán de Medela, os veciños acudiron como sempre á casa do cura, pero antes de empezar reuninos a todos e díxolles que tivesen fe e encomendous a San Xoán de Medela. Avisounos que pasase o que pasase non se movesen e seguisen mallando na eira, e tal dito meu feito empezaron a malla e empezou a tronar e a chover. Entonces o cura, que levara un armario pa ali, e iba con un libro, empezou a rezar e decir esconxuros, e daquela tronada ainda se facía máis forte e chovía máis. Pero non isto, que sintes un trono moi grande e caen unhas tenazas, e outro trono e caen unhas zocas enormes, e despois, e detrás das zocas ven un ser que din contrafeito, negro e peludo. Entonces saleu o cura do confesonario e dixo: matadeo, matadeo, antes de que faja máis mal a mi génida. E entonces pois a xente mallou no espírito este, e dis que hasta que mallaron nela, hasta que veu outra vez o sol, e despois enterraron o espírito máis as zocas debaixo desa pedra. Alén de bonita, non? E despois hai unha variante que recolleu Vales, a variante, bueno, que ao ser cando iban atrás del indillo do tempo de decir que cando quixeran escorrentar a tronada tiñen que decir: arrédate, nube negra desta terra, que está trenza moela enterrado en San Xoán de Medela, ¿no? Vales tamén dicía que isto podía ser parte dunha mama. Bueno, en isto das hai santos que o mesmo valen pan roto que pan descosido. Así, aquí temos a San Antonio de Covas en Miduelo, que dis que é especialista en atopar cosas perdidas e tamén en atopar mozo. Con respecto a isto contaban que había un gran misterio cun ramo de rosas encarnadas que alguén mandaba todos os anos, o día da romería, pero isto foi durante 20 ou 30 anos e sin saberse de quen. Ali, como teñen algo de tal, decía: pois teríalle moito que agradecer, ou sería algo imposible. Bueno, estes últimos anos de todas maneiras se deixou de vir. Bueno, se cos santos non funciona, hai que pedirlo a Noso Señor dos Remedios. Esta é a santa a verse dos milagros, e se non dan, pois a das angostias. Para prolongar o contacto co sagrado, os romeiros mercan ou recollen nos santuarios diversos obxectos ou elementos, dende medallas hasta auga, pasando por plantas, escritos, consaculatorias, estampas do santo, etc., dos que se servirán en momentos de enfermidade ou perigo. É dicir, por eso as ten aquí Luís para vender. Vamos a ver, moitos dos romeiros pois sinten unha intensa devoción polo que se fai na romería, pero xunto a estes hai moitos que non. Eso xa vos digo eu, que moitos van á festa, van a facer cousa social e, bueno, moitos non creen. Con respecto a isto, contaba Xuluque unha anécdota que pasaron na casa cando era pequena aínda súa nai. Entonces estaban esperando pola cena, estaban os cativos todos sentados, non?
E, pois, como tontos non eran, eles sabían que a festa, por moi religiosa que fora, pois era festa, a romería. Entonces empezaron a ofrecerse, pois eu ofrezo a Santa María da Cabeza, pois eu ao San Benito, e así foron dicindo todos, hasta que faltaba unha, a máis pequena. Entón miraban para ela, e daquela, como non decía nada, dixo a ti Lourdes, pois eu ofrezo a Santa Coruña, non? Nos últimos tempos, cos coches, a xente disminúe a súa estancia nas romerías. Agora moitos van a oír algunha misa, mercar unhas roscas e facer os ritos de cada lugar e volven para a casa. Isto repercutiu moi negativamente no aspecto económico da romería. Este aspecto era importante noutros tempos, incluso habería que estudiar se algunha das romerías non nacería por ser o lugar usado de antigo para actividade económica, que é unha posibilidade. En todo caso, a asistencia da romería leva consigo a reunión de xentes, polo tanto, como lugares onde se levan os produtos a vender. Actualmente, os postos da romería son moito menos numerosos que antigamente. En certa maneira, a súa presencia marca a importancia da romería. Se na romería non hai unha rosquilleira, pois xa casi non se considera tal, xa como a festa do patrón. Na comarca hai unha serie de rosquilleiras habituais, como a familia de Maruja, que ela xa morreu, Maribel, tamén da Coruña, Luis Sotero, Carlos de Filgueira de Barranca, nun tempo Mercedes, o de Betanzos, os de Pereira de Órdenes, os de Víctor de Carballo. Por certo, as roscas son feitas en Betanzos, aí na Ribeira, e no polígono industrial da Coruña. Bueno, nós aquí no museo nos dou Manuel Sás unha máquina de rosquillas destas antiguas, que é preciosa, que tiña, que facían na familia del, non sei quen, pero a máquina é moi bonita. Despois temos tamén os cereiros. Os cereiros tamén viñeron moito a menos. Antes en Betanzos había familias de cereiros, pero agora, pois, prácticamente na provincia da Coruña, pois, quedan 3 en Brión e un en Padrón. Despois temos outros personaxes nas romerías que son os profesionais de pedir. Esta señora tamén morreu, Estes conforman outro estamento. Se as rosquilleiras marcan un primeiro nivel nas romerías, os profesionais de pedir marcan un segundo nivel. Asisten únicamente ás mellores e ademais numerosa concurrencia da comarca. Con respecto a eles, hai, porque son sempre, e veñen todos os anos, e son sempre, hai tamén moita picaresca, pero bueno, non vai ser. En toda a festa de Galicia non pode faltar o fogueteiro. E na romería tampouco. Ben, a verdade que na romería non é o mesmo que a festa do patrón. Na romería, como é un sitio pois máis deslocalizado, pois, bueno, botanse uns foguetes, non é reafirmación como é a festa do patrón frente aos veciños do lado, non? Pero bueno, están sempre tamén. Despois hai outros profesionales, como vedes aí, que tamén teñen as súas actividades, o que pasa é que non se ven tanto. Vedes o letreiro, non? Cuidado con las carteras. E, bueno, hai outras actividades moito máis inocentes, pero tamén son. El señor cura, non sei se ledes, tiene lotería interparroquial la que toca. É dicir, todo o mundo aproveita un pouco. Bueno, outro aspecto que está presente nas romerías da comarca é a pervivencia de certas prácticas que semellan reminiscencias de cultos antigos. Ben por ser datas de cultos antigos os que se cristianizou poñendo un santo, ou ben cristianizando espacios exteriores significativos. Hai festas cristianas como o Nadal ou San Xoán, as Candeas ou a Pascua que teñen relación astrolóxica. As de Nadal tiñan un precedente en festas romanas do solsticio de inverno. A Pascua
correspóndese co equinoccio de primavera e tamén se celebraba na antigüedade. As candeas, que é o 2 de febreiro en toda Galicia, considerase o preludio da primavera. Hai o dito pola Candeloria, a mitad do inverno vai fora. A celebración das candeas, segundo Caro Baroja, tiña orixe nas lupercales romanas ou festas purificatorias. Aquí, na comarca, celebrase unha romería que é os San Brais de Caresma, onde o crego bendice as candeas e manteñas acendidas durante toda a misa. E logo levanas para a casa. As candeas benditas diz que teñen poder contra os raios e acendíanas antes cando tronaba. O San Xoán, que aínda que non coincide exactamente co solsticio de verán, é evidente que si vai coller tradicións antigos de culto ao sol. San Eloi condena no século VII a práctica de encender fogueiras e cantar cancións diabólicas. Esta relación do sol lume aparece en moitas mitoloxías e distintas culturas. O baile do sol, o uso de ervas, sobre todo as fontes neste día teñen un poder especial coa flor da auga. É curioso, por outro lado, o que lle pasa a San Xoán, que en certa maneira mantense axeno a todos os ritos do seu día e moito máis da súa noite. É dicir, por exemplo, aquí San Xoán, está en San Xoán de Sarandós, cando lle abriron a porta xa tiña o ramo colgado. Son ritos que hai de antes. Dúas das romerías máis singulares da comarca están dedicadas a San Xoán. Unha delas é o San Xoán de Rosa en Vendrade, que este que vedes aquí está na fonte. A fonte atribúlle poderes, pois a xente normalmente diz que vai de noite e vai xente de bastante lonxe a fonte, e de día pois moitísima xente tamén, non? Pero de noite, cando se chega, pois xa están os trapos todos colgados. Non sei se outra romería é o San Xoán de Medela. Bueno, aquí vedes como colgan o pano co que se secan para purificándose. Pois eso, como vos decía, o San Xoán de Medela tamén, que é no Curuto do Monte, que xa vimos antes, con folclore relativo ás tronadas. A Igrexa loitou contra estas creencias e estas prácticas. Prova disto son os escritos de San Martiño Dumiense na súa obra De Corredione Rusticorum do século VI. Dicía el: é como algún de vós que renunciaron ao diaño, aos seus anxos e ás súas veneracións e ás obras malas, agora volven á veneración do diaño, pois acender cirios ás pedras e ás árbores e ás fontes e polas prazas, que outra cousa é senón veneración do diaño? Existía, pois, unha espiritualidade pagana con respecto aos espacios exteriores. Os ritos seguíronse celebrando e a Igrexa soupo adaptalos en moitos casos, incluílos dentro dos seus, coa cristianización dos lugares ou permitindo antigos rituais. Paganismo e cristianismo viñeron, pois, sempre moi unidos na cultura tradicional da xente, convivindo unha con outra en perfecta armonía. Sin esta orixe, sería difícil explicar a situación de moitas das nosas ermidas, erixidas en lugares despobados, ao pé de fontes sanadoras, nos montes ou na proximidade de pedras singulares. Os elementos naturais que atopamos como importantes nos cultos son a auga, os montes e as pedras. O culto ás fontes, este é Santa Margarita en Abegondo, en Horto. O culto ás fontes debía ser moi antigo, por considerarse a auga como fonte de vida e as fontes como lugares onde se podía acudir en busca de remedio. Eran as coñecidas como as fontes santas. A auga para moitos povos era utilizada en rituais religiosos como un medio de purificación, curación e renovación. O culto aos manantiais era común. Un costume que perviviu ao longo de tempo e que aínda pervive en algunha das romerías é a de beber e lavarse na fonte e a secarse deixando colgado na silveira
o pano que se usou. Este rito de purificación sigue realizándose en San Xoán da Rosa, como vimos antes, en Vendrade, e Santa Margarita, que está. Noutras xa se perdeu este costume. E inda que teñen unha clara vinculación coa auga. Por exemplo, aquí tedes a de San Gregorio de Borrifáns, en Cesuras, que ten o folclore tamén, con respecto á fonte. Vedes aquí, antes dis que tiña unhas... era de distinta maneira, agora puxeron unha cruz en riba, afiaron a pobre fonte bastante tamén, pero bueno. Despois, a Daranga, que xa vimos tamén. E esta, eu non sei se algún de vos a conocerá. Supoño que Alberto sí, que anda polos montes, pero isto é na Cela, en Monfero, é a 1 kilómetro por detrás, donde o que é a visura. Para chegar ali hai que pasar unhas alambradas. Isto aquí era onde estaba a antigua ermida da Virxe da Cela, no medio do monte, hasta que a levaron para o mosteiro que fixeron despois. E isto é un sitio, a verdad, precioso. Este é un monumento que tiñan ali para que a Virxe da Cela, que está todo agora abandonado ali. E isto era o día da romería, que é en xullo, 1 de xullo, e vedes como aquí trouxena porque está pingando onde nace a auga. É dicir, é un sitio precioso. Despois tamén temos outras que viñeron de eso, como o San Clemente de Vilamateo, pero non teño foto porque non me lo doaron ali. Non quero enseñar. E a de Vilacova. Moitos montes onde se celebran actualmente romerías debían ser lugares dunha clara significación religiosa. Segundo Luís Monteagudo, as antiguas culturas terían nos outeiros un espacio sagrado onde se celebrarían cerimonias litúrxicas. En moitos destes santuarios, igrexas ou capelas que están nos montes tiveron a súa orixe no culto pagán á divinidade do outeiro. Son montes illados, como San Cosme, que esta é unha mama en San Cosme, San Xoán de Medela, San Vicente de Salto, San Vitorio en Cambás, Santa Marta ou Santa Eulalia de Espenuca. Algúns deles é evidente que, por ser lugares próximos a campos de mámoas, como é o de San Cosme ou de San Vitorio, pois teñen unha significación religiosa na antigüedade. A existencia entre os povos indoeuropeos dun culto ás pedras, consideradas como máxicas e sagradas, foi descrita por varios autores. Este feito era moi pronunciado entre os povos celtas. Eran utilizadas as pedras polos celtas irlandeses en actos máxicos ou religiosos para protexer ao povo contra enfermedades. Críase tamén que atravesar unha pedra furada servía como purificación e prevención da mala sorte e enfermedades. Aquí temos o San Benito de Ancén, xa sei que non é na comarca, que é un pouquiño fora, pero a maior parte da xente da nosa comarca hai moitísima xente que vai. Podemos constatar pois o culto ás pedras en dúas que non son propiamente da comarca, unha en Ceis e outra é na Capela, as Neves, que tamén teñen ali, supoño que está vinculado tamén a... aquí no San Benito é tradición de pasar polo oco dunha pedra, que é a pedra da igrexa. Esta práctica, segundo Alberto, facíase desde tempo inmemorial, non? Para purificar. E hai que pasar 3 veces, sempre que se poida. En Espenuca xa falamos da cama de Santa Eulalia, que non creemos que fose certa, pero ali hai outra pena que si hai folclore e ritos de curación. Coñécese como a pena da señora, aínda que esta non está cristianizada. Contrariamente do que se poida pensar, a cristianización destes lugares foi bastante tardía. Salvo o caso de Espenuca, Churío, Santa Marta, San Clemente e a Cela, realizouse a partir da Contrarreforma, entre os séculos XVI e XVIII.
na maioría dos casos por iniciativa de particulares que construían ali unha ermida e xa está, é dicir, ao lado da fonte ou no monte ou... Un factor importante tamén na ubicación dos lugares das romerías é a súa relación con camiños e vías importantes. Moitas delas están ubicadas nos camiños de Santiago, como é o caso de Noso Señor do Camiño, aquí en Betanzos. Así, un dos seus milagres recollido nun libriño publicado en 1881 por un devoto nárrase da maneira seguinte: en el mes de junio de 1876 una señora de Asturias pasó por Betanzos con objeto de ir a Santiago a curarse de una grave enfermedad que traía. Se detuvo en Betanzos, se ofreció a la Virgen de los Remedios y sanó sin tener necesidad de ir a Santiago. É dicir, estaba no camiño. O lugar da igrexa está xusto onde se fai a bifurcación dos camiños de Pontedeume e Ferrol e polo outro lado para Mondoñedo e Vilalba. As ermidas de San Vitorio e da Ascensión tamén teñen unha clara relación co camiño. Entre as dúas ermidas está o Cruceiro da Loa, á beira do camiño real de Monfero a Guitiriz. Por aquí pasaban os peregrinos que viñan de Ribadeo, Mondoñedo ou de Vilalba. Isto foi publicado xa por Vales Villamarín no ano 68, onde dou conta dun achado dunha pequena figura de azabache dun apóstolo romeiro. Este tipo de pezas era usada polos antigos peregrinos como colgante. A todo isto hai que engadir que aquí temos a lenda da pisada de Roldán, unha peneda, bueno, que é feita pola erosión, pero que ten unha lenda de Roldán que solía aparecer nos sitios dos camiños. Bueno, pois na multitude de estudios que hai feitos sobre o camiño non aparece este camiño e habrá que preguntar por qué. Despois hai outros que tamén nacen por cerca dos camiños, como San Cosme, Sarandós, Vilacova. Outros que a beira do camiño temos tamén aquí a Madalena, que a pesar de ser un lazareto, pois estaba no camiño que vai na Condomiña, estaba aí na mitad da costa, e despois cando cambiaron o trazado no 18, pois baixaron a capela, baixaron pa plaza abaixo. Despois non sobre todo era por cuestións económicas que daban ali, deixaban ali as dádivas. Bueno, polo que respecta á data da celebración das romerías, hai que dicir que veñen marcadas polos calendarios da igrexa. E tan só a elección no seu momento dunha ou outra advocación leva a época da súa celebración. As primeiras festas fixas cristianas basándonos no calendario astrolóxico, así fixanse as de Nadal, a Pascua, que como sabedes é a que vai marcar todas as festividades móviles, que chega co equinoccio de primavera. Vai ser unha data importante para a confección do calendario porque aquí vense moi seguidas porque fixo para este ano e este ano cae moi baixo, pero senón, pois en marzo estaba libre seguro e abril, pois casi que tanto, porque despois, claro, a semana anterior á Pascua xa é Semana Santa e os 40 días anteriores está prohibido ningunha celebración, entonces claro, aí xa non deixan facer ninguna romería nin nada. A romería arranca o domingo de Pascua. O domingo de Pascua, pois, co Fray Pedro, co San Gregorio, e a partir de aí todas seguidas. Bueno, partindo deste esqueleto básico foronse encadrando as demais festas. Xa no ano 336 a Igrexa de Roma dispón dun calendario oficial onde se recollen os aniversarios dos mártires e bispos, acumulando as romerías sobre todo nos meses de verán. Na nosa comarca as romerías sitúanse a partir da primavera e principalmente nos meses de verán. Dentro destes, como vemos no gráfico, nos meses de xuño e setembro, que este último é un mes romeiro por excelencia, é un mes da abundancia das colleitas. Nos meses de inverno, cousa lóxica, disminúe a actividade. Antigamente había algunhas romerías máis en tempos de invernía, como eran o San Vicente de Salto, a da Barosa en Bandoxa, ou San Clemente en Milarmeiros, pero pouco a pouco foron esmorecendo e actualmente só quedan 3 que se celebran no inverno, que son o San Xiao de Lagares, San Brais de Caresma
e Santa Lucía nas Capinas. Despois, setembro é o mes en que se celebran as distintas advocacións da Virxe. Sobre todo, o día 8 conmemoran a Natividade. As celebracións fanse de forma escalonada en todo o mes. Así podense celebrar a Virxe dos Remedios o primeiro domingo de setembro no Val de Xestoso e o último domingo en Sarandós. É dicir, todo o mes e ca mesma advocación fese. Outro fenómeno que se aprecia é a tendencia a celebrar as romerías no fin de semana, axustando o calendario pois aos novos cousas laborais, claro. Bueno, non quería deixar de facer un pequeno apunte antes de rematar referente á forma de anunciar as romerías ás festas patronais, que en isto son parecidas. Cando chega o verán comenzan a aparecer cartéis nos lugares máis insospeitados, algo que moitas veces raia-nos perpente no vandalismo, e se non, aí tedes. E outras na máis pura retranca. Bueno, e por hoxe xa vale de romerías. Como decía a copla da cega esta que levaba o violín cando marchaba da romería de Sarandós aló polos anos 20 do século pasado, pois quédense con Dios, adiós, sinto dar a despedida que para dentro dun ano vos vexa na romería. E nada máis. Gracias. José María, por favor, ¿puede ser el origen que has dicho tú que San Miguel de Preamo dan 9 vueltas alrededor de la iglesia? Sí, pero o origen da tradición esa non a sei, pero eu sei que as dan. O que non sei é por qué. Supoño que o 9 é porque é unha cousa cabalística de múltiplo de 3, de 3, pero non sei. A verdade é que as preguntas nesto vai ser difícil. Estos son arenas movedizas casi todo, a non ser que sea a fundación da iglesia, porque ves é dicir, dispós da cousa notarial que che di, coño, pois esta foi fundada no siglo 1700 e pico porque fundou fulanito, como o San Brais, é dicir, bueno, pois o cura o puxo na horta, pois o San Vitorio igual, é dicir, vese o documento notarial, pois sí, fundaron a daquela, pero despois nesto das romerías é todo un como areias movedizas todo. A ver, preguntas, dúbidas. Bueno, xa vedes que aquí hai un libro, aquí hai un libro que esperamos que José María nos faga, e antes de facer o libro gordo, porque aquí hai un libro bastante gordo, pois que non o intente facer tan perfecto e que nos esteña esperando aí 20 anos e que nos vai adelantando algún traballo de investigación no anuario por aí. A mí o que me chama a atención ao ver todo isto, porque claro, vas a unha romería e igual non te das conta, pero aquí ao ver unha detrás de outra daste conta de que aquí hai, por unha parte, o cristianismo, lóxicamente, que a misa e tal, pero logo hai un montón de cousas que forman parte de mundos antigos. Aí está Roma, aí está a cultura celta. Por exemplo, o tema da auga a mí me sorprende moito, me chama moito a atención, porque ademais a mesma cousa que se fai cas fontes aquí, vémola en Irlanda, non? Vemos todo o arco atlántico. E bueno, pois tamén sería bastante extraño que fixeran un viaxe a pé e non chegaran a un sitio onde houbera onde repostar, non? Sí, pero é dicir, poden beber e lavarse, pero non deixa os trapos colgados, porque, a ver, eu creo que eso ten outra historia, e ademais, sí, eu penso que no fondo a xente faino como eso, e ten aquela memoria histórica que xa facían meus pais, xa facían, é dicir, e é difícil quitar as costumbres,
algunhas, é dicir, eu creo que a Iglesia loitou moito contra elas e ao final, pois, moitas delas asimilounas porque, é dicir, eu penso para min que sí, isto é, claro, isto non é... A cara o que chamamos nas romerías onde non hai ningún santo, que ven sendo? Hombre! Porque aquí, según dixetes ao principio, só son romerías as que están dedicadas a un santo. Sí, eu collín as romerías do santo, claro, eu non sei, aquí tamén está as dos caneiros, claro. Sí, bueno, eu tamén son devoto, pero eu como romería non... Non, está asociado mellor. Sí, ao camiño. Unha señora viñan de Valencia, encontrei nos caneiros e pregúnteme onde está o santo. Dixo, aquí non hai ningún santo. Bueno, ninguna imaxe nin nada. Sí, bueno. Checolle moito, non? Pero... Hombre, o que pasa é que hai que poñer, é dicir, eu collín estas porque non sei, porque collín as do santo. Eu sin santo só conozo a dos caneiros e nada máis. Bueno, aquí nesta sala temos caneiros que Jesús Torres, así que si el quere que che resposte. Bueno, eu, de todas maneiras, é dicir, os caneiros non é como romería, non se fai nada como romería. Hombre, levanse as obras da festa e vas no camiño, se queres, vas na lancha, pero... Viaxe hai, non? Fonte tamén hai, de que moita xente non sabe ni que existe, non? Bueno, sí, pero... Eu xa digo, é unha cousa, para min é distinta, Bueno, aí houve unha traslación no tema dos caneiros, eso facíase antes nas cascas, ligado ao San Roque Pequeno, que se facía ali, tamén en agosto, e cando desapareceu a capela, é probable, polo menos é unha hipótese miña, que eso que se facía ali no Campón das Cascas, a merenda tal, típica de todas as romerías, se trasladou a outro río e claro, o santo xa quedou fora, porque non había capela, non había nada. É unha, polo menos, bueno, aquí celebrábase o día anterior, celebrábase a de San Paio, e esa era a romería tradicional. O que pasa é que o San Paio, bueno, tamén se celebra, pero foi perdendo máis. Antes iba a xente todo ao San Paio e os caneiros eran unha cousa da rapacería, é dicir, incluso eu teño visto, e hai un artículo por aí na prensa que falaba deso, é dicir, os vellos vamos á romería de San Paio e os novos van ao dos caneiros, porque era moda naquela época e estou falando a principios do século XX, no final do XIX, e era así, é dicir, esa era a romería desa época. Os caneiros é posterior. Si, ademais, home, os caneiros tamén ten dúas fechas, non? Sí, bueno, chegou a ter tres, pero... Non, normalmente, se hai un santo é un día específico. Sí. Hai tamén unha certa moda, no 18, 19, un pouco de volver ao mundo clásico, co neoclásico, e que de alguma maneira... E as merendas campestres estaban de moda. De feito, ainda Manet fixo o famoso cuadro La merienda campestre, ou algo así, ¿no? Se titulou. Quero dicer que pode haber certos componentes culturais que nos veñen de fora, como nos viñan modas, como nos veu Globo, como nos veu Art Nouveau e moitas outras cousas, que tamén formen un pouco parte de eso que é o fenómeno dos caneiros, e que xunto a perdida romería que había no río Mendo, nas cascas, todo se foi xuntando, e logo, pois, desde 1880 que empezamos a velo, depois xa se fai forte no século XX e segue ata nós, e agora, pois, xa sabedes que todo eso, pois, ten un componente de botellón que forma parte dos nosos tempos. A mí o que me chama a atención é que os lugares permanecen, cambian as advocacións, pero é dicir que no mesmo sitio que hoxe se fai o culto de San Paio de Vilacova, pois hai 3000 anos, pois adoraría ao Deus X, e é probable que se lle pida o mismo a San Paio que se lle pedía ao outro. Eu penso que aí a Igrexa se adaptou porque non tivo máis remedio, e isto penso que curiosamente o cerne do que é Galicia e que son os galegos, quizás tanto ou máis que a lingua, porque a lingua non deixa de ser unha lingua do imperio romano, non?
a lingua que aquí se falaba, digamos que está moi camuflada no medio do galego, quizás na sintaxis e quizás en algunhas palabras que queden por aí, pero os cultos, isto sí que é antigo e notase moito ao ver esta exposición de José María, como aí estamos vendo cousas que en realidad non están nos evanxeos, isto é outro mundo, e iso é a cultura ancestral de Galicia, que está viva. Unha cousa, comentase que veciños de aquí van a Breamo ou a Ceis. Sí. Desde aquí, cales son as que teñen máis radio de acción, de influencia, digamos? A radio de acción, Sarandós, Bandoxa, os Remedios, de aquí, e así eu creo que esas tres son as máis grandes, porque ademais son as que se celebran con, vamos, que aí, por exemplo, Bandoxa, aquelo parece un campamento entre os coches, os telderetes para comer, que aquí ali péjanse polo metro cuadrado, que non é broma. E entonces levan pandillas. Eu hasta me acordo dunha cousa que vin, que non lle saquei a foto porque non tiña a nadie ali, porque estaban todos por ali esparecidos, pero un tráiler, meteron o tráiler e todos ali cunha mesa grandísima. Bueno, ali hai moitísima xente, e Sarandós tamén. Despois, Vilacova, é que as romerías teñen tamén os seus clientes, é dicir, en Vilacova veñen xentes de Carballo e de non sei por que razóns a veces que se te escapan, eu polo menos non. E despois o que notei tamén, as romerías na parte de arriba o que Cesuras e Monfero e por aí, esas son de comida, é dicir, van comer despois. Sí, eu creo que esas tres son as máis grandes. Quería decir unha cousa que é máis de curiosa, porque aí falaban de que estas cousas viñan da cultura ancestral galega e tal. Entonces, cousas que relataches aquí viñas en un sitio tan alonxado de Galicia como Xapón. É dicir, voltas ao redor do templo, he visto tamén atar nas árbores dos templos folliñas de papel branco escribindo desexos nelas, e tamén vin pasar dentro dun mismo templo, por dentro dunha columna de madeira furada, columnas grandísimas, furada de madeira, con mismo intención que pasaba aquela persona polo furado da roca. Mira que estamos longe de sí. Eso quere decir que veñen de moi antigo, o ser humano, que ten que vir do espírito da propia persoa. Sí. Eso quere decir que son cousas que veñen de moi antigo, pero moi antigo. Sí. Bueno, sobre eso, se me ocurre agora, que para que vexades que a cultura nosa é moi bella, moito máis do que pensamos, que habrá que irse a idade do bronce ou máis atrás. Hai, por exemplo, un elemento como é o espello, que se sigue ese mismo elemento desde China hasta Occidente, hasta Inglaterra, digamos. O mismo tipo de espello, non? O espello é unha metáfora do sol. Falaba de Xapón, en Xapón o culto ao sol está moi vivo. E os carros solares sabemos que viñan a Occidente, o sea, a Galicia, desde moito antes do cristianismo. Así que o que eu penso que hai no fondo é un culto solar que está aí moi potente, e logo ao lado do culto solar un culto aos fenómenos da natureza. Eso debe ser pura prehistoria e o que está no cerne da cultura, digamos, euroasiática. Sí, e a auga, é dicir, eu non me lo deo, ti ves a Cela, vas ali, e a verdade é que é un sitio alucinante, e caen as gotas isto en julio, caen as gotas, unha cousa, por eso estaba ali a capela, polos elementos naturais. Pero que saibades que como deixemos que se queimen os bosques
que vamos, que como se destruye o medio natural, imos nós con el e vais as tradicións e vais todo parte sempre do medio natural, da climatoloxía. Se cambia o clima, pois tamén cambia todo. No fondo estamos esclavizados de alguma maneira ao medio no que vivimos. E os deuses, por exemplo, de Grecia son deuses de bosques, que agora Grecia non ten. Hai miles de anos que xa non ten bosques porque a agricultura, as cabras e demais pois o eliminaron, e gracias a eso, ou por desgracia, en relación con eso, pois a capa de terra que había ali pois baixou toda, e agora pois Grecia é un mundo moito máis inhóspito. Por eso que o que fagamos cos montes, cas leiras, cas cidades, con todo eso, ten que ver con todo, e a natureza non perdoa, e cando a natureza cambie, adiós. Aquí estamos aínda nun mundo antigo, un mundo prehistórico, está vivo aínda, e Galicia sigue sendo un paraíso nese sentido, pero temos que darnos conta de que hai que cuidalo. Eso tamén quizás sexa polo menos para min, unha das conclusións que sacamos aquí. E todos eses deuses, meigas, trasgos, todo eso forma parte da vida, non do bosque, e dá igual como lles chames, van cambiando co tempo, e por moito que se oficialice unha religión, está aí forte, están aí todos fortes, non? E se sigue. Acórdame que foi unha vez a San Andrés de Teixido e había ali na fonte prohibida agua no potable, non sei que, claramente o cura quería que a xente non fora a fonte, que fora, pero claro, que non se dá conta que se a xente non vai á fonte, San Andrés de Teixido perde sentido. A xente vai á fonte desde hai miles de anos, e cando se limpa cos trapos, o que está facendo é quitar todo o mal que se ten, deixan os trapos a secar ao sol, e cando secan os trapos, porque é pura maxia de contacto, cando secan os trapos, ti curaches, o teu mal desapareceu, e esa maxia está pois e outra cousa curiosa que tamén temos que ver, que a veces pensamos Galicia, os galegos, e aquí no, Galicia, os galegos e boa parte de Europa polo menos, o sea, fan isto, cuidado, formamos parte de unha cultura moito máis amplia, unha cultura e ten sentido por eso que o Camiño de Santiago e Galicia e Santiago de Compostela e todo eso sean o que explica Europa culturalmente. Se lle quitas eso a Europa, pois son un feixe de cousas por aí, non. Isto artella, e o que artella é isto, son as crenzas antigas, son os mitos, é a literatura, é todas estas cousas, non? E estas cousas non son matemáticas, non son 2 e 2 son 4, é outra. Son cousas antigas que explican o mundo, non o explican como explicamos nós hoxe, pero se o borramos da nosa memoria, pois quedamos como nun planeta desconocido, sin saber que facemos. Esa é a cuestión. Preguntas, problemas? Sí. Pero o que vos dixen ao principio non era coña, se tedes así fotos antiguas e eso. Non tirades no esquecemento, eso. Sí, porque ademais revirte en vos, porque acórdome, claro, que agora se me vou facendo tamén maior neste oficio, e cando cheguei aquí no arquivo municipal non había fotos, non había prensa antiga, non había moitas cousas, e as fotos que temos son fotos que veo da xente. E agora a xente cando vai ali e necesita fotos antigas, pois tamén se revirte con toda a naturalidade. Eso é a cuestión. E así, pois, volvemos a reconstruir un pouco a memoria colectiva, que é do que se trata isto. Bueno, pois, señor alcalde, estando usted que é a máxima autoridade aquí. Non vos esquezades que o 12 de abril Antolín Sánchez Presedo vai a darnos unha solución definitiva sobre o problema de Europa, Venres 12. Bueno, queremos agradecerche que nos enseñares un pouco máis da cultura ancestral, das nosas raíces, así que te quedamos moi agradecidos. En recordo desto, che vamos a
entregar un símbolo de tanto y que ven con esto. Gracias. Bueno, graciñas a todos e o venres 12 pois nos volvemos a ver.